E forte é un país que coida dos máis débiles. Forte é un país onde mulleres e homes son iguais. Forte é un país que mima a súa cultura. E forte é un país onde o raseiro que iguala se chama educación, onde o poder absoluto se chama papeleta electoral, onde hai diferentes e non desiguais, onde se mira cara adiante sen rencor, onde construímos todos xuntos. Ese é un país forte. En ese país, compañeiras e compañeiros, ese país, os mellores aliados que ten, chámanse socialista, chámase Partido Socialista de Galicia. Amigas e amigos, 4 anos despois, podemos decir que temos cumprido. Decirlle aos galegos que non lles fallamos, porque este período, estes 3 anos de goberno presidido por Emilio Pérez Touriño, será lembrado como o período no que Galicia naceu a unha nova era. Un país sin complexos, que busca modernidade coidando a súa tradición, que aposta por lograr nos vindeiros anos un medio ambiente do que non nos teñamos que avergonzar, que cohesiona o territorio con políticas de discriminación positiva, que fai da educación e da sanidade pilares da súa actuación. Facemos todo eso e apostamos polos nosos sectores productivos. E nós, como ninguén, compañeiras e compañeiros, apostamos nos nosos congresos por fortalecer esas ideas de avance, esas decisións. Este congreso demostrará que estamos comprometidos con esos obxectivos. Lamentablemente, hai algo que non está á altura das circunstancias. A oposición, o Partido Popular. Son como as buñuelos, moi aparentes por fora, aire por dentro. Algún é capaz, algún de vós, de recordar unha proposta, unha idea, unha mísera aportación para este país durante estes 3 anos. Nada. O vacío absoluto. Eso sí, malos modos os que se queiran, crispación a quilos, insultos e descalificacións a toneladas, confrontación estéril para parar un carro e, por riba de todo, a súa especialidade, os xulgados, onde lles van a otorgar, creo, este ano o premio de cliente do ano. Porque ese é o recurso e a xustificación do que non quere nin sabe facer leal oposición política. Ese é o PP, un partido desorientado con un líder incapacitado para representar a este país. Ese é o Partido Popular. Compañeiros e compañeiras, non souberon estar nos últimos anos no goberno e non saben estar na oposición. Este partido sí, o noso partido sí. Vosotros soubestes estar na oposición e sabemos estar no goberno e defender o noso goberno. O balance que hoxe presentamos aquí non é un traballo aillado desta dirección, é o resultado do traballo e do compromiso de todas e de todos vós. E todos e todas estamos hoxe aquí tamén para celebrar ese traballo feito. Dito eso, que é así, amigas e amigas, vivimos inmersos na sociedade. Somos parte, unha parte moi importante da sociedade galega. Por iso non podemos ser xamais un partido alleo á realidade que nos toca vivir. Son tempos de dificultades, de males que viñeron de fora, pero os que lles temos que facer fronte e que. E vos aseguro que podemos e lles imos a facer fronte, con rigor, con seguridade e con solvencia, como a que amosa cada día o noso secretario xeral e presidente da Xunta, Emilio Pérez Touriño. Nós afrontaremos esa crisis. Temos que decir cada día e con forza, alto e claro, que se os socialistas somos necesarios co vento a favor, somos imprescindibles cando arrecia a tormenta, porque en tempos de dificultade xa sabemos cal é a receta da dereita, a de sempre, nada novo, recortes sociais, recortes no público, poñer en cuestión, por caros,
os sistemas públicos da educación ou da sanidade, en fin, que paguen os de sempre. E a iso lles dicimos que non, porque para parar iso, estamos nós aquí, os socialistas, gobernando neste país. Permitirme, compañeiros e compañeiras, que remate con dúas pequenas consideracións. A primeira, agradecer o magnífico traballo dos ponentes do noso documento marco, que teñen feito un magnífico esforzo, e tamén a todos aqueles emendantes que teñen enriquecido considerablemente as nosas propostas. O seu traballo fai que o PSDG sexa o que debe de ser, unha fonte permanente de ideas que hoxe están a dispor dun goberno para poder leválas a cabo, para poder facelas realidade. Esa é a nosa obriga, alimentar o goberno e trasladar e defender as súas actuacións. O PSDG debe de ser unha máquina precisa e eficaz para transformar e facer avanzar a nosa sociedade a través das accións dos gobernos que detentamos no Estado, en Galicia, nos municipios. Niso imos a traballar nos próximos 4 anos. E dicirvos, finalmente, que a nosa riqueza é hoxe a mesma que hai 130 anos. A nosa riqueza é a nosa militancia. Ese carné que levades no peito, esas siglas que nos unen a xente tan diferente de Galicia, dende Ribadeo ata Guarda, os do Val cos da Montana, os homes e as mulleres, os novos cos máis vellos, é unha enorme riqueza. As ideas que están detrás deles son as que nos aglutinan e nos fan fortes. Todos somos un, e esa é a nosa forza. Esa é a forza de Galicia. Moitas gracias. Moitas gracias, compañeiras e compañeiros. Comezamos logo este 11º Congreso e para iso necesitamos alguén que nos dirixa, alguén que nos ordene nestos 2 días. Por iso pido propostas para a mesa deste Congreso. Alguna máis? Bueno. Temos unha proposta para presidir